Neste vídeo imos explicar a chamada reacción camaleón que recibe este nome polos seus cambios de cor. Eses cambios de cor débense a que se trata dunha reacción de oxidación-reducción na que un dos elementos, o manganeso, se vai reducindo, é dicir, vai ganando un número de electróns. A medida que os gana varía o seu número de oxidación, e como con cada número ten unha cor distinta, esa cor pasará de violeta a verde e logo a marrón. No vaso colocamos un pouco de permanganato potásico e disolvemos no agua. Noutro vaso colocamos 2 cucharadas de hidróxido de sodio e 3 de glucosa. E disolvemos en auga. Ora, metemos parte do permanganato no vaso con hidróxeno de sodio e glucosa e agitamos toda a mestura. Como se pode observar, a cor da mestura vai cambiando de violeta a verde e a marrón. A cor violeta corresponde ao permanganato de potasio, onde o manganeso ten un número de oxidación de 7. A cor verde corresponde ao manganato potásico, onde o manganeto ten un número de oxidación máis 5. E por último, a cor marrón corresponde ao dióxido de manganeso, onde o manganeso ten un número de oxidación de 4.